Seguimos nesta semana inicial de 2026 no Magazín de Radio Culleredo e seguimos recuperando seccións, sensacións radiofónicas. Hoxe falamos de saúde, saúde con ciencia, como sempre, con persoal cualificado de profesión e de vocación, persoal sanitario que teñen esa vocación de divulgación da cultura da saúde, que veñen aquí a Radio Culleredo a facer un programa que está a ter unha moi boa resposta por parte de vostedes, os que están do outro lado do teléfono. Saudamos e lles felicitamos o ano a Glenda Rodríguez, a Tino Pérez e a Martín Iglesias. Que tal? Moi bons días, feliz ano, benvidos. Feliz ano a todos. Hola, feliz ano, Fran. Bueno, retomamos o camiño da divulgación sobre a saúde, sobre a cultura da saúde. Como comenzamos o ano? Con que tema? Que tema imos abordar hoxe? Pois hoxe imos falar dun tema que afecta a millóns de persoas, como é a obesidade. Imos falar dos retos que supón na actualidade e, ademais, os tratamentos dispoñibles. Para que seamos conscientes do tamaño que ten este problema, en España, 1 de cada 5 adultos ten obesidade. Se ademais añadimos o sobrepeso, xa é a mitad da población. E este porcentaxe aumenta a partir dos 45 anos. Para falar deste tema temos hoxe a Noelia Martínez Sánchez, unha científica galega que actualmente investiga sobre o tema. Bo día, Noelia. Hola, bo día. Gracias por aceptar esta invitación de colaborar con nós. Gracias por invitarme, sempre é un placer falar de ciencia. Se me permites, para que non te coñeza, facer un breve resumo da túa trayectoria, corríxime se teño algún dato mal. Noelia é bióloga molecular, máster en nutrición, doctorouse en endocrinoloxía na Universidade de Santiago de Compostela, investigando como as hormonas tiroideas regulan o balance enerxético do corpo. Realizou estadías postdoctorais internacionais, en Lisboa concretamente, e tivo unha bolsa a Marie Curie para investigar en Oxford. Na actualidade traballa no Centro de Oxford para a Diabetes, a endocrinoloxía e o metabolismo, estudando o papel do tecido adiposo e do sistema nervioso na obesidade. Noelia, un dos mitos máis frecuentes que temos agora na obesidade, na sociedade realmente, é que a causa exclusiva da obesidade é comer moito e moverse pouco. Repetímolo como un mantra, non? Como se fora unha falta de vontade, digamos. Por que hoxe a ciencia di que a obesidade non é só comer mal? Sí, a ver, sempre se creeu eso desde o inicio, é verdad que é un dos factores máis importantes. Non quero que a xente pense que dá igual o que comas, e dá igual a actividade física que fagas. Iso é moi importante e primordial. Pero sí que hai outros factores, por exemplo, pode haber alteracións xenéticas, pode haber variantes xenéticas que teñen algunhas persoas que os fan máis propensos a desarrollar obesidade ou a ter máis predisposición a gañar peso. Ao mesmo tempo, actualmente sábese que, por exemplo, o estrés é un factor primordial a hora de desarrollar obesidade. Tamén algo no que estou estudando eu agora é que tamén o problema de non dormir suficiente, estar con luces artificiais durante horas da noite, todo eso pode afectar e provocar que no noso corpo teñamos unha tendencia máis alta a gañar peso ou aos malos hábitos. Mira, na túa investigación sabemos que, estivemos lendo, que especificamente traballas co sistema nervioso simpático e a súa relación co tecido adiposo. Gustaría que nos explicaras un pouco a poboación xeral como funciona este sistema de conexión, ¿no?, entre un sistema nervioso simpático e o tecido adiposo. Sí, pois, no noso corpo temos dous sistemas nerviosos principais que son o parasimpático e o simpático. E o sistema nervoso simpático está involucrado no que se chama como un sistema de defensa, activación, o que se coñecía antiguamente como escapar dun depredador, ese sistema que se activa. En relación ao tecido adiposo, o sistema nervioso simpático é o que vai activar que consumamos graxas. Entonces, para nós, por exemplo, no noso campo é moi interesante porque pode ser unha ferramenta moi útil para intentar destruir a grasas. Entonces, nun contexto de obesidade, estudar como ese sistema simpático
pode ser activado, pode ser estimulado para poder reducir a graxa do noso corpo, é un punto moi interesante. Cal é o problema? Que este sistema nervioso simpático está involucrado no funcionamento de órganos moi importantes como o corazón, por exemplo. Co cal hai que intentar investigar as ramas que poden activar a graxa sin tocar as ramas do sistema nervoso que poden activar o corazón. Ajá. Falando desto, falamos de que, bueno, a grasa abdominal ou a grasa visceral, que gostaria que nos diferenciaras ti, asociase máis cos riscos para a saúde, e que existen distintos tipos de graxa e teñen efectos diferentes. Poderías falar un pouco desto? Sí, pois no noso corpo, así en termos xerais, temos a grasa branca e a grasa parda. A grasa branca é a que mencionas ti, que é na que se acumula o noso exceso de grasas. Hai principalmente dos tipos. Hai moitos máis, pero principalmente o subcutáneo, que é importante pois para un aislamento térmico, para tema de caídas pode servir de protección. Despois temos o que sería a grasa máis visceral, que é a que está arredor dos nosos órganos. Esa, a nivel metabólico e dos nosos estudos, é unha das máis importantes, porque ao estar en contacto directo cos órganos, se tes un exceso desa grasa, vai provocar que cree como unha inflamación, un estrés arredor de outros órganos, e iso pode afectar a actividade pois, do fígado, do páncreas e dos órganos que están como inmersos nesa graxa. E despois, unha graxa que moi pouca xente ou menos xente coñece é a grasa parda, que esa está involucrada en consumir enerxía. Antigamente creíase que só era importante nos bebés para manter a temperatura, pero, sin embargo, nos anos 80 dous a coñecer que todavía existe nos adultos, que está localizada alrededor do noso cuello da zona interescapular, con estimulación de frío ou de determinadas hormonas, axuda a consumir enerxía e a consumir grasa. E falando un pouco do tema de moda, non, que é o tratamento da obesidade, que opcións de tratamento actual existe hoxe, máis alá do xa conocido na alimentación, que opcións temos? Pois, a ver, está moi de moda agora mesmo o Ozempic, todo estes, o que se coñece como agonistas do GLP-1, que é unha hormona producida polo noso intestino que favorece a liberación de insulina, e que nós captemos o azúcar dentro das nosas células. Entonces, ese a día de hoxe é un dos abordaxes que se están investigando e que se están cada vez facendo máis fortes. De feito, no meu centro, hai varios grupos intentando optimizar e reducir esos efectos secundarios que poden ter tratamentos como o Ozempic. Despois, outras liñas de investigación que se fan é, como xa mencionei antes, intentar activar ese sistema nervioso simpático que vai hacia a graxa, non? Para intentar reducir os niveis de graxa nas persoas con obesidade. Eu creo que agora mesmo esas dúas liñas son primordiales. Por certo, quero mencionar que, evidentemente, dieta, exercicio, controlar os niveis de estrés, incluso tratamentos soporte psicolóxico cando sea necesario. Vamos meternos un poquinho máis nos GLP-1, se os parece, porque eu creo que é moi interesante. De feito, ahora nos en consulto vemos día a día, verdad, que ha collido moita popularidade e o día a día. É un fármaco, no, que o que has contado actúa no organismo para que a xente entenda así rapidamente. O que van a notar é que disminúe o apetito, no? O segregar aí unha hormona, pois disminúe o apetito, entón teñen menos ganas de comer, no? Por aí pode ir un pouco a cousa, ademais de outros efectos. A min gustaríame saber en que casos está indicado, para que tipo de pacientes é indicado, ou polo contrario, se algún tipo de pacientes que podemos decir neste caso non. Pois, a ver,
todos estes medicamentos que fan esta acción co GLP-1 foron diseñados para tratar xente con diabetes tipo 2, para que esa xente pudera controlar mellor os niveis de azúcar no sangue, por esa acción que mencionábamos antes de que axuda a liberar insulina, Sí. captar glucosa, eso. Entón, creouse con esa idea. O que pasa é que se veu, como ti ben mencionaches, que reduce o apetito, tamén reduce a mobilidade no estómago, co cal tes esa sensación de saciedade durante máis tempo. Por eso se empezou tamén a usar en persoas que teñan pois niveis de obesidade moi altos, o sea, xa non é só teño 3-4 kilos de máis, é para xente que de verdade ten un problema, un índice de masa corporal moi elevado. Eu creo que esta pregunta é, é obligatorio. Agora despois xa de, bueno, levamos pois casi un ano ou dous aquí no noso medio utilizando con certa regularidade. Falouse moito dos efectos prexudiciais, sobre todo a longo prazo. Podemos dicir que é un medicamento seguro? A ver, seguros, evidentemente todos os medicamentos teñen Sí, unha regulación. tendo claro evidentemente que Sí. todos teñen efectos, non? Sí, exacto. A ver, é un medicamento seguro, que pasa que é bastante novedoso, por exemplo, hacia o tratamento da obesidade, porque foi como unha aplicación secundaria que primeiro foi desarrollado para diabetes tipo 2, entonces sí que todavía hai moitos estudos e hai que ver a largo plazo como pode evolucionar. É un tratamento que en canto pares de tomalo volves ao mesmo, e durante o tratamento ese efecto de reducir o apetito e de reducir a mobilidade do teu sistema digestivo pode provocar vómitos, náuseas, diarreas. Entonces non é algo que se poida tomar a lixeira. Entendo que non de feito permanente, non? Se trata dunha axuda igual que vai acompañada de exercicio, cambios dietéticos e logo vaise retirando. Claro. Evidentemente ten que ir sempre acompañado dunhas pautas. Por exemplo, agora hai algunhas persoas que deixan de tomalo e volven a gañar o peso. Por qué? Porque por moito que cambiaran os hábitos, esa sensación de apetito volven a ter. Entonces, aí, sabe, costa moito manter esa baixada de peso. Entonces, por exemplo, o que se está investigando agora é combinar eses medicamentos que son unha forma artificial do GLP-1 con outras moléculas, outras hormonas do corpo que axudan a estabilizar ese efecto. Son liñas de investigación que se están facendo agora como para intentar que ese efecto no corpo se manteña durante máis tempo e que as persoas non sufran ese rebote. Mira, falamos de que a eficacia, a eficiencia do medicamento chega a cifras hasta 15% de perda de peso corporal. Vale para todo o mundo, quero decir, todo o mundo perde peso ou hai xente que non responde a este tipo de tratamentos? Pois hai varios estudos de que hai variabilidade, como a todas estas cousas hai variabilidade, hai xente máis respondedora, outra xente menos respondedora, son tamén cousas que se están estudando, se teñen que ver debido a esas variantes xenéticas que falábamos antes, que poidan responder de distinta forma. Entonces todo isto require un seguimento médico e, como mencionei antes, tamén a largo plazo como se pode mellorar eso. Outro tema tamén que queremos meter tamén na entrevista, non, que é un tema das redes sociais, non, que ao final tamén influi na percepción da obesidade, incluso na difusión deste tipo de tratamentos, canto agora hai xente que nos vemos na consulta, non, que hai, é o que decías ti antes, hai xente que quere o Ozempic ao mellor para adelgazar 5 kilos. Que papel crees que está xogando as redes sociais neste tema? Pois eu creo que un papel bastante importante, porque non hai máis que abrir calquera rede social que o que máis abunda é o mismo prototipo de persoa, ou parece que as persoas que teñen máis seguidores ou máis éxito son as persoas co típico patrón estándar, máis ben delgadas,
non todos, sempre hai algunha representación de outro tipo corporal, pero é o que máis abunda. Entón eu creo que sobre todo as persoas xóvenes vense moi influenciadas por intentar encontrar ese patrón, por intentar entrar nese prototipo de persoa. Eso eu creo que é moi prexudicial e leva que, como mencionei antes, xente que teña cartos e que só necesite perder 5 ou 6 kilos, pero que teña esa obsesión por entrar nesa talla ou tal, poida chegar a consumir estes medicamentos, e dende logo non son para eso. Ao final tamén é un pouco a forma, os erros común que ten a sociedade, non? De ver o peso, de falar do peso, porque parece que é que non sei como explicar, non me sale, non? Realmente nas redes sociales a degadez extrema, incluso cos filtros. Agora vémolo, non? Con Instagram, con todo eso usan filtros, unha degadez extrema que parece que confunde a moitos xóvenes, o que, como ti dicías. Sí, e despois tamén, como ti decías, tamén na sociedade, ou algo, por exemplo, que vexo moito ao estar fora e ao ir á casa, o primeiro que se comenta de min cando fai meses que non me ven é adelgazaches, engordaches, sabes, é como que sempre temos este rollo social de o primeiro comentario é o noso aspecto físico, de cousas que non podemos cambiar en semanas. Unha cousa é que me digas tes unha mancha na cara e outra cousa é que me digas engordaches. Bueno, non o podo cambiar, non sabes se estuve estresada, se estuve nun período difícil da miña vida, pero eu mesma o vexo na sociedade cando vou á casa, sabes, o primeiro que é engordaches, é casi do primeiro que se comenta. Sí, igual a isto de non se fala de política na mesa, habería que añadir a non se fala do aspecto físico, non? Que sí, e non só tengo que dicir nesto que non só pasa coa obesidade, senón tamén coa xente igual máis delgada que lle costa coller peso, non? Sí. Exacto. Bueno, depois tamén... Exacto, perdón, é algo que eu entendo que se fai sin maldade ninguna, pero por exemplo, na miña casa temos xa a norma de que si é algo que non se pode cambiar en 10 segundos, non lle digas á persona na cara, non o necesitas saber. Que boa norma. Que boa norma. Hai que apuntala esa. Gústame. Pois, non, a ver, estamos falando aquí da sociedade, tamén hai que pensar que a comida está asociada moitas veces a premios ou recompensas, é un tema social, quero dicir, as reunións sociais fanse ao redor da comida, non? As cenas de empresa, as navidades, faise todo un pouco ao redor da comida e ten moito peso a comida, no? Pois, se queres regalas unha caixa de bombós ou regalas... Sí. Quero dicir que sí, parece que hai un social, sistema tamén de recompensa, non? Coas cousas que che van pasando na vida ao redor da comida. Eso tamén comentamos no programa do alcohol. Hai un punto que é moi cultural tamén, ese cambio de hábitos. É difícil de cambiar. Sí, perdón, dime. No tema do tema social e das comidas, que é algo que eu creo que nós como seres humanos, para nós é moi importante, máis que para un animal que sea unha ingesta de enerxía, para nós é tamén un tema social, como ti mencionabas. Por eso, no tema do authentic, que tamén hai estudos que soportan eso, moita xente o pasa mal durante o tratamento porque con esa sensación de saciedade sentanse á mesa e non comen. Claro. Entonces, vense un pouco con exclusión social. Por eso tamén o tema do authentic non é algo para tomar a lixeira, ten moitas implicacións e hai moita xente que tamén sufre ese tema de o aspecto social que é para nós o de sentarse á mesa, comer, charlar, eso. Falamos ata agora de causas, non? De posibles tratamentos. Gustaríame preguntarte en que crees que falla o sistema para que cada vez atopemos máis obesidade? Ou que crees que poderíamos facer, que tipo de estrategias que fosen máis efectivas na prevención? A ver, eu creo que o importante da educación desde pequenos nunha alimentación sana, de non obsesionarse ca comida, porque moitas veces estes problemas tamén veñen de obsesións ou de comentarios. Entón, eu creo que unha educación desde edades moi tempranas sobre o que é unha educación saludable, que non pasa nada por comer un día algo, un bonus, sabes? Sempre que
te manteñas durante o resto da túa vida dunha forma máis ou menos saudable. Eu creo que eso é o primordial, e despois a actividade física. Esos son, eu creo que os pilares básicos. E despois tamén hai que ter en conta o que se chama, o que se fala moito da industria alimentaria, de todas estas, pois eso, como, eu que sei, donuts, todos estes dulces que teñen un aporte calórico moi alto. Había que intentar, pois, como se fai en algúns países, pois poñer de tasas máis altas, porque sí que son alimentos que producen, é algo que, por exemplo, estudei eu durante a miña tesis, que producen no noso cerebro unha sensación de placer. Entonces, ao final fai que a xente como que teña hasta unha adicción a esa sensación tan agradable de comerte algo que é super palatable e tal. Entón, eu creo que aí debería de haber unha regulación, porque ao final eso é moi accesible, de forma xeral non son cousas moi caras, é máis caro comprarse un salmón ou algo así, entonces eu creo que aí debería igual ter algún tipo de regulación. Sí, igual non sei se mediante impostos ou... A mí Sí. Resúltame curioso que nos centros de saúde ou nos hospitais ou nos colexios pode haber máquinas expendedoras con este tipo de produtos, por exemplo, que é unha cosa moi Sí. non parece sinxela de regular, tampouco... Falando... Sí, exacto. Eu traballo no Centro de Diabetes, Endocrinoloxía e Metabolismo. E tedes na máquina planta expendedora. baixa, que na planta baixa son ensaios clínicos e ven xente con problemas de diabetes, e a máquina expendedora ten Coca-Cola, galletas e iso, sí. Podemos confesar entón que no noso centro de saúde tamén hai máquina expendedora. Sí, eu creo que é xeral. Teme pasado cando fomos a unha charla nos colexios e das unha charla dunha alimentación saludable, acabas e vas á cafetería, non sei, no recreo, o que poden comprar é solo, non sei, pizzetas pequenas, quer dizer, non hai fruta, non ten, das a charla das unha sensación de a que viñen, Claro. ao final... Referente a isto dos colexios, fai uns meses estive en Japón e chamoume a atención porque non veías na calle xente obesa. Isto a mí facía tempo que non me pasaba, porque aquí ves, bueno, con sobrepeso, a verdade é que estaban todos peso ideal, buscando un poquinho en internet, teñen un pouco este modelo de prevención. O goberno fixo un modelo para prevenir isto desde pequenos. Entonces participan os nenos no comedor, aprenden desde pequenos comidas saudables, preparan as comidas. Bueno, este tipo de produtos non está no ámbito do colegio. E logo a maiores, que está un pouco relacionado co que decías antes, por exemplo, está prohibida a publicidade engañosa nos paquetes de comida. É dicir, se no paquete de comida aparece un bombón, o bombón ten que ser en tamaño real. Tal cual, o pos ali é así, non? Entón, bueno, pois igual non digo que sean a ideal ou que aquí poda funcionar, pero bueno, igual este tipo de estrategias teñen que vir desde moi pequenos e desde estas bases. Sí, dende logo. Por exemplo, no que falábamos de ir a determinados sitios e que haxe ese tipo de comida, eu, por exemplo, teño ido a congresos en Dinamarca organizados por Novo Nordics, polos que producen o Authentic. En esa conferencia só había, pois, o típico, as barras feitas de dátiles, sabes, os snacks eran mazás, sabes, fruta, dentro do que era o propio donde se facía a conferencia, do cal eu creo que sí que é posible, simplemente, pois, igual cambiar a mentalidade e esforzarse un pouco en ir hacia outros modelos. Eu, como nos decía, cando invitamos aquí a Rafa Cofiño, que é un médico especialista en saúde comunitaria, que ás veces os cambios teñen que empezar desde arriba, con cambios de políticas, porque por moito que o eduques, por exemplo, na consulta, ao final é eso, vayas onde vayas, vaite perseguir este tipo de comida, e ademais é o que decías ti, Noelia, é moito máis barata para unha persona de un nivel socioeconómico máis baixo, ao mellor comprar salmón ou comprar, non sei, algún verduras, frutas. Non é tan fácil, é máis fácil comprar algo máis barato, menos saludable. Sí, por eso dentro do que falábamos do que pode provocar a obesidade, hai un componente social moi importante, por eso que estás mencionando ti, dependendo de donde te críes e tal, aí pode haber un efecto moi grande que a tua alimentación sea distinta e xa che cambie todo.
Mira, lendo sobre isto, atopei artigos que falan de, pois, ti falaches a hora dos donos, donos é unha marca comercial, non se pode dicir. Pero, se non nos pagan, non. Claro. Falando de ultraprocesados, falaba... En PIC todo o programa de... falábamos de que, lendo, aparecían artigos relacionando pois esos ultraprocesados e outros produtos de uso común con disruptores endocrinos que tiñan algo que ver. Que sabes ti? Que nos podes contar ti deso? A ver, eu non é o campo de estudio ao que me dedico, pero sí, os ultraprocesados, ao fin e ao cabo, con todos eses, xa non a nivel de graxas, azúcares que leven, tamén levan pois outro tipo de conservantes, outro tipo de sustancias pois que poden provocar, sabes, pois eso, alterar o noso metabolismo no corpo. Entonces, eu creo que, os ultraprocesados, como digo, non hai tampouco que obsesionarse, non pasa nada por comer algo un día. O problema ven cando ese é o noso patrón de alimentación ou tomamos como algo constante. Eso, ao final, afecta os nosos niveis de hormones, o noso metabolismo e vai provocar eso, que pouco a pouco vayas levando o sobrepeso ou chegues á obesidade. Bueno, Noelia, non temos tempo para máis, xa está aquí presionando o noso director para que cerremos. Antes de acabar, gustaría facer unha pregunta que lle facemos a todos os invitados, que en que momento para ti, é algo unha pregunta persoal, non nada de ciencia agora, en que momento para ti é saúde, un momento do día a día, pode ser, non sei, un café despois de comer, ou que momento para ti é saúde no día a día? Pois, por exemplo, algo que empecé a facer fai pouco é que sempre que me levanto tardo como mínimo media hora ou unha hora en mirar o teléfono. Intento que me dé, pois eso, a claridade do día, porque ora estou nun grupo de ritmos circadianos e estudiamos o efecto da luz e creo que é moi importante que a primeira hora do día che dé a luz natural e deixalo móvil. E despois, pola tarde, para min é primordial sair a correr. A min gustame correr e para min é un momento de aire puro, tranquilidade e desconexión. Que bo. Igual tes que vir outro día a falar dese grupo de traballo. Xa vemos, tocamos ese tema así moi por encima nun programa sobre o sono, os ritmos circadianos, pero moi interesante, sí. Pois non temos tempo para máis, non? Sí, dime. Remata. Non, que só para cerrar, que os ritmos circadianos está agora moi de moda, pero porque ten un impacto tamén a nivel metabólico, que é o que estudamos é moi importante, máis do que a xente pensa. Sí, eso, tivemos aquí un dos maiores expertos, non, en cronobiología de España, falamos con el, non fai moito. Sí, fixemos aí unha introducción, a verdade que é un campo amplísimo, non sabía que tiña tantas repercusións. Hai que facer un de pantallas e luz. Anotado. Sí. Bueno, con isto finalizamos o programa, Fran. Bueno, pues agradecemos a vos, aos tres e, por suposto, a Noelia, que hoxe estivera connosco, pois divulgando esa cultura da saúde que buscamos divulgar co programa aquí en Radio Culleredo. Moitas gracias, ata semana que ven. Gracias.